Clara de Sá, Convivir. Imos falar agora dunha aplicación, unha aplicación que ten que ver coas persoas maiores e que se presentaba años días en Pontevedra no Fórum Ríes. Está con nos Mari Carmen López, que é responsable da oficina de IMAIS de Maisí de Validea, quen desenvolveu este proxecto. Boa noite, Mari Carmen. Boa noite, Clara. É así, non? A pasada semana presentabades en Pontevedra no Fórum Ríes precisamente retos internacionais do ecosistema saúde. Presentabades unha aplicación que leva como nome Neta. Señora, presentámoslo precisamente con, bueno, pues con moita ilusión, porque estamos rematando os pilotos, estamos encantados cos resultados que estamos a obter. A ver, explícanos, imos debullar un pouquiño, en que consiste esta aplicación. Pois mira, Neta é unha solución de independencia, de vida para os maiores. É unha solución tecnolóxica a unha necesidade que non está cuberta pola actual carteira de servizos sociosanitarios. Por exemplo, que inclúe esta que non inclúen outras aplicacións? Pois mira, o que pensamos, cando nos puxemos en contacto con Atendo, eles detectaban que moitos dos maiores que acudían ao centro de día cos seus familiares non lles gustaba ninguna das solucións que lles daban, non? Eles querían seguir vivindo nas súas casas, sendo independentes, pero necesitaban certa supervisión, non? Supervisión profesional e supervisión tamén familiar. Entón, eles non querían tampouco solucións, terapias que implicasen xogos ou cousas que eles viran moi alleos ao seu día a día, non? Entón, o noso reto, en primeiro lugar, foi deseñar con un equipo de neurólogos, psiquiatras, neuropsiquiatras, gerontólogos e tamén algún terapeuta ocupacional, terapias baseadas na actividades da vida diaria. Imagínate, se iso non, por si só non era un reto, pois conseguir que estas persoas maiores levasen a cabo estas terapias a través dunha ferramenta informática, non? Entón, para iso contamos coa colaboración de outra empresa, que son deseñadores de producto, e necesitábamos conseguir que os maiores utilizasen a nosa ferramenta, non? Buscamos esa razón para que eles utilizasen que nos chamamos a comunicación emocional. Mira, para que me entendas, vou te poñer un exemplo que me pasa a mí na miña casa. A ver. Miña nai, 82 anos. O que chamamos un perfil TIC moi baixo. Ela sabe navegar e aprendeu a navegar coa Smart TV por unha motivación, a súa neta, porque ten que poñerlle os debuxos. Anda toda emocionada co tema do WhatsApp, para que? Para ver fotos dos seus netos. Entón, nos pensamos que tiñamos que buscar esa comunicación emocional cos nosos maiores para que usaran a nosa ferramenta, non? Eles que obteñen, pois, fan terapias cognitivas que lles axudamos no seu día a día, non? A desenvolverse coa medicación, a estar comunicados cos seus familiares. E que obteñen os familiares? Pois obteñen tranquilidade, non? Porque están obtendo información sobre o seu familiar, que lles di si saiu da casa, canto camiñou, se tomou a medicación, e ao mesmo tempo tamén información moi relevante para os profesionais, non? Nos comentaba neste proxecto, a verdade que temos un equipo fantástico e contamos coa colaboración do Servizo de Neuroloxía do CHUS, e nos comentaba o doutor Aldrei que eles levaba moitísimo tempo diagnosticar a unha persoa, ¿no? Que teñen que facerlle moitas preguntas, que moitas veces teñen que dar moitos rodeos para conseguir a información, ¿no? O feito de ter Neta, que recaba esa información de forma non intrusiva nos maiores,
a él les ofrecía pues una información pues muy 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 relevante para ellos, ¿no? A ver, íbamos a ver, por ejemplo, para ponerse en contacto tantos familiares con persona precisase un aparello. ¿Falamos de un teléfono? ¿Falamos de una tablet? ¿De qué falamos? Pues falamos de calquera de esas de esos dos aparellos. Puede ser a través de un teléfono móvil, puede ser a través de una tablet. Tiene que ser un aparello, digamos, que vaya con ellos, ¿no? Sí. Para saber en dónde están en cada momento. Por ejemplo, tengo una funcionalidad de... as persoas con deterioro cognitivo moitas veces de repente se atopan que non saben onde están, non? Entón, se les entran a neta, hai unha funcionalidade que di ven a buscarme, que non sei, xa non sei chegar, non? Entón, lle damos a información ao seu familiar pues como unha alarma, dicindolle, estou perdido, non sei que facer, estou aquí en este punto, non? Ven a buscarme. Pero todo esto requiere un aprendizaje por las dos partes, ¿no? Imagino que por la parte de las personas mayores y por la parte de las familias. Un aprendizaje claro. No manejo, me refiero, ¿no? Sí, sí, sí. De feito, bueno, démosle moitas voltas, porque tenía que ser muy sinxelo, ¿no? Uh-huh. Estamos pensando en una solución actual para personas mayores. Unas pueden ser perfiles pues, TIC muy altos y otros muy baixos. Uh-huh. Tiene que ser algo muy, muy sinxelo para ellos. Uh-huh. É moi útil, porque senón tampouco usan, non? Claro, porque ocurre, se me pensar agora mesmo, Mari Carmen, por exemplo, nos teléfonos que teñen as persoas maiores, non? Como a eles ya resultan complicados, ás veces os manexos, pois son teléfonos básicos, non? Con as teclas grandes e que non teñen moitas prestacións para outras cousas, non? Mira, neste sentido, nós o que utilizamos é un concepto que bueno, utilizamos unha palabra en inglés, skin, que como unha pel, non? Uh-huh. Que digamos que no, entón todo o que faga no teléfono móvil te lo que facer a partir de neta, non? Uh-huh. Entón, o que che estamos é bloqueando funcionalidades que non utilizas, uh-huh. E soamente che deixamos como visibles aquelas configuradas a medida, non? Uh-huh. Imagínate, pois, a través de neta tú podes chamar aos teus contactos, non? Simplemente moitas destas persoas teñen a mobilidade fina pois daquela maneira, non? Entón teñen que ser con xestos moi intuitivos para eles, sí. Non? Uh-huh. Que arrastrar, non, para buscar aos familiares o que face pasar como unha folla uh-huh. e darlle un botón. E con iso tes como accesos directos a todo. Uh-huh. Pero para eso, insisto, precisase un teléfono, bueno, pues de nova xeración. Sí, eso sí. Uh-huh. Y o que me refería antes, os teléfonos de nova xeración que veñen preparados pues para xente bueno, pues nova e que si son xa persoas que están afeitos, non, a manexar estas tecnologías, moitas veces non veñen ou non están ben explicados para as persoas maiores. Me refiro ao grosso do teléfono. Eu sei que logo aplico a aplicación, isto se resolve, pero de entrada vamos a ver, eu preciso mercar un teléfono para os meus pais, neste caso, e que teléfono merco? Onde vou? Que me asesora? Pues mira, simplemente tens que ter acceso a datos, evidentemente, ¿no? Uh-huh. Un smartphone calquera, porque sí. Unha vez que implementas neta, o que faz é o teu familiar se configura, de maneira que ti accedes solamente a unhas cuantas aplicacións. Sí. Uh-huh. ¿No? Tan sinxelo como que ti encendes o móvil, podes facer o que o teu familiar queira que fagas, non? Uh-huh. Podes unha das grandes, bueno, das cousas máis interesantes que lleve xoeo a neta personalmente é que se teu pai usa internet, tú podes lle dar acceso a internet igual que en calquera sitio, pero se el non usa, non, uh-huh. internet, xa non lle pos ese botón. Digamos que esa primeira de cando encende o teléfono, o primeiro que se encontra vai estar configurado para él. Claro. Personalizado. Y además es muy intuitivo para un familiar un uh-huh. poco claro. ¿No? Uh-huh. Que tenga algún conocimiento, ¿no? No es complicado. Uh-huh. Entonces, configurar sus contactos, eso sí, o primero, pues le va a echar un poquillo de tiempo personalizar. Claro. Supoño, porque ademais incluso teredes tamén se fará a través de imaxe, non? Pois, por exemplo, incluso unha fotografía de alguén para saber a quen vai chamar e claro, esto, precisamente, ¿no? Sí, sí, sí. Sí, o tema da medicación, non? Sí. Tipo de incluso mandarlle vídeos uh-huh. De como ten que tomar a medicación,
non? De fotos, de establecer de alarmas con horarios, no que lle sale a foto do medicamento que ten que tomar. Sí. É todo, de verdade, que lle demos moitas voltas a que fose moi, moi sinxelo para estas persoas. E para cando podemos contarse con esta aplicación a nivel usuario? Pois mira, en breve, porque estamos rematando os pilotos, precisamente estamos avaliando todos estes comentarios que nos fan, non? Uh-huh. Quero dicir que, en xeral, están encantados porque din que é moi fácil, que é moi sinxelo, que, gústame moito. Lles preocupa, por exemplo, non? Cando ti lles explicas, pois eu este botón, o que te dixía antes, eu non uso esto de internet, pero eso quitamos, non? Sen problema, xa, fantástico, non? Ou eu aquí quero este botón que me aparezca diante, non? Nos están dando moitas ideas de como personalizar, como modificar, a partir de aí pusimos a implementar pois todas estas ideas que nos están dando. E por que se chama Neta? Pois mira, se chama Neta porque precisamente estas persoas, sobre todo nestas que empezan a ter deterioros cognitivos, o seu fillo é unha fonte de confrontación, non? E o seu fillo é o que lle di, tens que ir ao médico, tens que ir a unha residencia, ten que haber unha persoa en casa, ten que... Entonces, digamos que o fillo que te controla e tal, o neto ou a neta, é ese... Sí. Digamos, ese outro no sí. Que depositas a túa confianza. E co que xogas, co que ese sí. Cómplice de algún xeito, ese ¿no? cómplice, sí. Sí. Pois ben pensado, dende logo o nome. Pois agardemos que canto antes se poida dispoñer desta plataforma para, bueno, pois as persoas maiores que queiran seguir nas súas casas, coas súas vidas, pero cunha supervisión e cunha tranquilidade, polo tanto, non? Desde o punto de vista das familias, pois que poidan facelo a través de esta aplicación, non? Sí. Digo che que eu que teño unha miña nai vive nunha aldea na provincia de Lugo, eu traballo en Vigo. Estou desexando que este Neta pois para estar tranquila, porque esas preocupacións nas que nos inspiramos son as nosas propias preocupacións. Pois agardemos que moi pronto teñamos esta aplicación xa nas nosas más e podamos sacarlle esa rendabilidade que é o que pretendemos. Moitísimas grazas, Mari Carmen López, que decíamos que é responsable da oficina de IMAIS de MySIM de Validea. Moitísimas grazas. Grazas a vos por escoitarnos e por darnos esta oportunidade de falar da nosa Neta.